Estamos en Pedrafita, no Centro de Control de Túneles da autovía A6, unha das grandes obras da enxeñería europea dos últimos anos. Pedrafita foi sempre unha das portas máis importantes de entrada e de saída de Galicia. Hoxe, ímoslles falar de como se foron facendo os camiños ao longo da nosa historia, de onde nos levaron e de onde non. Falaremos dos camiños que levaban a Roma, dos que viñan a Santiago e dos camiños de ferro. A orografía, como vemos nestes montes e vales de Pedrafita, marcou ata a actualidade o trazado das vías galegas. Tamén nos marcou a condición de periféricos, pero houbo moitos máis factores que influíron na traza das vías, económicos, políticos e ata militares. Iso sabíano ben os primeiros grandes constructores de camiños, os romanos. Sulpicius Lupus e Valerius Arcius camiñan por unha das vías romanas que percorren Galicia. Son soldados auxiliares do exército romano. Agora regresan á súa casa, a Lucus Augusti, despois de ter participado en múltiples batallas ao servizo do emperador Traxano. Traen algúns estercios e o diploma que os acredita como cidadáns romanos, a recompensa por ter servido no exército máis de 20 anos. Os protagonistas da nosa historia formaban parte daquele exército que, para moverse, construiu unha vasta rede de camiños por toda Europa. Pero a pregunta é: por que fixeron aquí semellantes vías? Só por cuestións militares ou había outras razóns? Realmente estaban tan tolos estes romanos? Tras a conquista do noroeste peninsular no século I antes de Cristo, os romanos fundaron 3 cidades importantes na Galaecia: Brácara Augusta, a actual Braga, Austúrica Augusta, Astorga, e Lucus Augusti, Lugo. 3 grandes vías comunicaban estas urbes. A vía 18 ou vía Nova unía Braga con Astorga a través da actual provincia de Ourense. A vía 19 conducía de Braga a Lugo e logo, daqui, a Astorga. A vía 20 seguía a mesma dirección que a anterior, pero máis pola costa. Por iso se chamaba Perloca Marítima, e pasaba por Brigantium, que algúns investigadores localizan na Coruña e outros en Betanzos. Estas vías uníanse coas do resto da Península Ibérica, e ao final, todos os camiños conducían a Roma. Tamén a Roma conducía esta vía que entraba pola Portela do Home, na Raia, na fronteira entre Portugal e Galicia, no concello ourensán de Lobios. Os romanos, ademais de grandes constructores de pontes e de estradas, eran tamén especialistas en atopar os mellores pasos para cruzar as montañas. En Galicia, das 3 vías principais que figuran no itinerario de Antonino, que viña sendo unha guía da época, a que mellor se pode rastrexar na actualidade é a vía Nova, ou vía 18, construída nos anos 79 e 80 despois de Cristo. Atravesaba a provincia de Ourense e o seu trazado adaptouse ao terreo, en moitos casos en zonas abruptas e sinuosas, como nos cóvados de Larouco. O ancho da vía Nova variaba entre os 5 e os 7 metros, o suficiente para que cruzasen 2 carros, aínda que variacións posteriores foron estreitando a vía, como se ve aquí na Portela do Home. Polo xeral, as vías eran máis estreitas en zonas montañosas ca nas chairas. Outra dificultade que tiveron que vencer os romanos foron os ríos. A ponte do Vivei no concello de Pobra de Tribes é a única ponte orixinal romana que se conserva en Galicia e que aínda se segue utilizando. Por alí pasa a comarcal 536. Ademais da do Vivei, só existe en Galicia outra ponte romana orixinal, pero que non se usa. É esta ponte do Freixo, sobre o río Arnoia. Ríos e montes seguro que tiveron que cruzar os protagonistas da nosa historia que ían camiño de Lugo, que non nos esquecimos deles. Sulpicio e Valerio avanzan cada día máis rápido. Saben que Lucus Augusti está preto. No camiño crúzanse con varios lexionarios que son os encargados da vixilancia das vías. Vixían os carros que levan o ouro, a prata e o estaño galego cara a Roma para evitar os roubos e tamén miran pola seguridade dos comerciantes. De cando en vez, encóntranse cos curatores Viarum
encargados de velar polo estado dos camiños. Teñen poder para obrigar aos veciños próximos ás vías a traballar na súa reparación ou na súa construcción. Sulpicio e Valerio ás veces dormen ao relente, pero cando enfrían moito as noites, teñen que pedir pousada. Estamos en Aquis Querquenis, nas ruínas dun importante campamento militar romano á beira da Vía Nova, no concello de Bande, en Ourense. Hai épocas do ano nas que está asolagado polas augas do Encoro das Cunchas, pero aínda así pódese apreciar a dimensión e a estructura deste campamento militar. Ademais dunha función militar, este campamento albergaba unha mansión, que era unha especie de pousada para viaxeiros. As mansións eran lugares de descanso para as persoas e para as bestas de tiro. Os romanos tiñan predilección por construir mansións en lugares onde nacían augas termais. Por iso levantaron unha aquí, en Aquis Querquenis, que hoxe tampouco se pode ver porque está asolagada polo Encoro. Recapitulemos un intre. Sabemos que os romanos construían camiños para transportar os minerais. Sabemos que tiñan vixiantes para evitar os roubos. E sabemos que tiñan persoal encargado do mantemento das vías. Hoxe temos unha serie de trebellos que nos facilitan toda a información precisa sobre topografía ou sobre distancias para construir estradas e todos os servizos que podemos precisar ao seu carón. Daquela, na época dos romanos, había pousadas cada 20 ou 30 kilómetros, pero como medían a distancia que había entre un lugar e outro? Para iso estaban os miliarios, como os do concello ourensán de Sandiás. Neste, aínda pode lerse unha inscripción que di que o emperador Maximino e o seu fillo Máximo mandaron reconstruir esta vía. E tamén que de Braga ata aquí hai 68 millas. Unha milla romana tiña 1000 pasos. E un paso estaba composto de 2 zancadas. Pero claro, os pasos non sempre eran iguais, co cal as millas poden variar uns metros. De todos os xeitos, a media da milla romana son 1480 metros. Os nosos protagonistas, ao longo duns 2 meses e medio, deberon de facer andando unhas 1680 millas, ou sexa, 2500 kilómetros. Esta era a distancia que había desde Roma ata Lugo, que é onde acaba a nosa historia. Xa en Lugo, Sulpicio e Valerio visitan o obradoiro dun canteiro local. Vanlle encargar un lar viario, unha especie de ara que os viaxeiros ás veces colocaban nos camiños e outras ao chegar aos seus lugares de destino. Eran monumentos consagrados ás divinidades por protexelos. Sulpicio e Valerio tiñan razóns para darlles grazas aos deuses. Volveran sans e salvos de moitas guerras. Falamos na nosa primeira historia das vías romanas, pero que nos queda hoxe desas vías en Galicia? Orixinal, nada. Pero, por exemplo, a autoestrada do Atlántico, onde estamos nós agora, segue prácticamente o mesmo percorrido que deseñaran hai séculos os enxeñeiros romanos para unir Braga con Brigantium. Se comparamos a principal rede viaria galega actual co suposto trazado das antigas calzadas romanas, comprobamos que lle la debemos a aqueles grandes enxeñeiros de camiños da antigüidade. O trazado das súas vías semella que marcou ata a actualidade o das arterias de comunicación terrestres galegas. É evidente que sobre as vías romanas se asentaron as autovías e os camiños que fixeron a nosa historia, incluída a rota que nos uneu con Europa durante séculos, o Camiño de Santiago. Na Idade Media, o centro da vida era a relixión. A forza que trouxe os peregrinos a Santiago tamén estaba na terra, pero non era o ouro que levaron os romanos, era a tumba do apóstolo. Sobre o ano 820, un pastor de nome Paio cre ver unhas luces ou estrelas milagrosas sobre o monte chamado Libredón. A nova chega ao bispo de Iria Flavia, Teodomiro, quen ordena limpar o monte por ver se soluciona o misterio. Alí descobre un sepulcro e de seguido anuncia que os restos encontrados pertencen ao apóstol Santiago, quen, segundo diversas crónicas, estivera predicando en Hispania. Nacía así o mito de Compostela, o campo de estrelas. Este mito servía para fortalecer e unir a Igrexa Católica e a monarquía asturgalaica
fronte aos invasores musulmáns que ocupaban gran parte da Península Ibérica. O rei de Asturias e Galicia, Afonso II, e o bispo Teodomiro mandan construír sobre o suposto sepulcro de Santiago unha sinxela capela sobre a que moitos anos máis tarde se erguería a Catedral Románica. Todo o occidente cristián recoñece o culto a Santiago que se difunde con gran rapidez e comezan as peregrinacións, que compiten coas de Roma e Xerusalén. Na cidade bella compostelana érguese esta estatua de Afonso II, alcumado o Casto. A partir del, todos os monarcas medievais apoiaron e fomentaron as peregrinacións á cidade do Apóstolo, e como no caso de Roma, non só un, senón moitos eran os camiños que levaban a Santiago. As rotas europeas conducían á península a través de dous pasos fundamentais, os portos de Somport e Roncesvalles. Estes dous camiños confluían en Puente la Reina, desde onde se seguía ata Compostela. Este itinerario, coñecido como o Camiño francés, quedou fixado a finais do século XI e foi promocionado polos monarcas. O Camiño francés foi e segue sendo o máis transitado e coñecido mundialmente, pero houbo e hai outros camiños para chegar a Compostela. Os pioneiros foron os camiños asturgalaicos. Por eles e polo camiño francés chegaron ata Compostela os primeiros peregrinos. O camiño inglés foi posterior. De Gran Bretaña, de Escandinavia e do norte de Europa viñan en barco moitos peregrinos ata o porto da Coruña e, en menor medida, ao de Ferrol. Continuaban a pé a viaxe polo chamado Camiño Inglés. Desde Portugal, a partir do século XII, xorden varias vías xacobeas. A principal vai de Lisboa a Santiago, entrando en Galicia por Tui. A Vía da Prata, prolongación da calzada romana, cruzaba todo o oeste peninsular e penetraba en Galicia pola Gudiña, para seguir ata Ourense. Pero ademais, o camiño non sempre concluía en Compostela. A mediados do século XV, e aínda hoxe, os peregrinos continúan cara aos santuarios da Virxe da Barca en Muxía ou cara ao do Santo Cristo aquí en Fisterra. Daquela, o confín do mundo coñecido. Estamos no Cebreiro, o pórtico de entrada a Galicia polo camiño francés. O Cebreiro naceu cos peregríns. Aquí construíuse un dos primeiros albergues no século IX, e aquí está o templo máis antigo do camiño. Entre o século IX e o XIV, os monarcas potenciaron toda unha serie de albergues e de hospitais para fomentar a rota a Santiago. Aquí, ao Cebreiro, chegou unha tarde de 1335 o protagonista da nosa seguinte historia. Jean Van Merlan é un mercador flamengo. Hai máis de 2 meses abandonaba o seu fogar en Gante acompañado do seu curmán e dun criado. Agora acaban de cruzar os montes do Cebreiro, unha das etapas máis duras do camiño. Xusto antes de que se faga de noite, chegan ao albergue. Como todos os días, antes de buscar cama para eles, hai que deixar ben resgardada a besta, que leva unha prezada carga. Sobre ela van panos de lã de Flandes. Parte da mercadoría xa venderon polo camiño, en Burgos, e outra pensan vendela ao chegar a Compostela. O mercador flamengo tamén leva xoias para facer negocios, pero esas tenas sempre consigo colgadas na bolsa de coiro, onde garda tamén o certificado de peregrinación. Na pousada rexentada por monxes vieitos, os peregrinos séntanse a compartir a cea. Sopa, pan de centeo e algo de viño. Hai xente de toda clase e condición coa que se mantén conversa. Jean Van Merlan, como outras noites no camiño, repite os motivos da súa viaxe. Conta como fixera unha promesa de ir a Santiago se a súa muller curaba dunha doenza grave. E como sanou, el estaba cumprindo esa promesa. A carón do lume fálase das vivencias e das anécdotas da viaxe, sobre todo dos medos e dos perigos, entre outras cousas dos roubos. Pero Jean ven moi avisado. Estamos no interior da igrexa de Vilar de Donas. Este é un dos sepulcros dun cabaleiro da Orde de Santiago. O itinerario cara a Compostela estaba cheo de perigos e de ladróns. As ordes de cabaleiros, como a de Santiago ou as dos templarios, eran as encargadas da seguridade dos peregrinos.
Pero aparte de ser posuidora dos sepulcros de cabaleiros da Orde de Santiago, a igrexa de Vilar de Donas exemplifica un importante fito que o camiño trouxo a Galicia: a expansión da arte románica a través de dúcias de igrexas. Vilar de Donas é unha das máis valoradas e ten unha singularidade: os seus frescos. Neles figuran uns rostros de mulleres que supostamente foron as mecenas do templo e pertencían á familia dos Arias de Monterroso. Antes de deixar o Cebreiro e saír cara a Triacastela e Sarria, dúas vilas importantes do camiño, o mercader flamengo e os seus compañeiros de viaxe encóntranse cun vendedor ambulante que lles ofrece algunhas pezas de acibeche, quincalla e un montón de cunchas que lles pretende vender. Jean está interesado nunha peza, pero non se fía da calidade do que lle ofrecen no camiño e prefire facer negocios en Compostela. Desde aquí, desde o Monte do Gozo, os peregrinos medievais podían ver as torres románicas da catedral. Xa por fin poderían cumplir o seu voto ou a súa promesa e tamén, como protagonista da nosa historia, pecharían algún que outro negocio antes de emprender o camiño de volta. Despois de vender os seus panos e de mercar unha pequena cruz e unha modesta cuncha de acibeche en Compostela, Jan van Merlán e os seus compañeiros xa volven cara a Flandes. A cuncha e a cruz son os símbolos dos peregrinos xacobeos e con eles Jan séntese protexido. Facendo unha breve recapitulación, que significaron as rotas xacobeas para a Galicia do medievo? Pois, como acabamos de ver na nosa anterior historia, foron unha vía comercial e cultural co resto de Europa e axudaron a cimentar o poder da Igrexa en Galicia. A beira do camiño foron nacendo e crecendo negocios e cidades novas como a Sarria ou Triacastela e, sobre todo, deronlle unha dimensión europea a Compostela e a Galicia. A finais do século XIV, as peregrinacións empezaron a decaer por mor da peste negra, pero a gran crise xacobea produciuse a partir do século XVI coa extensión por Europa da Reforma Protestante. En realidade, ata finais do século XX non se volveron recuperar con gran pulo as rotas xacobeas. Esta é unha réplica do Pedrón no que supostamente foi amarrada a barca de pedra na que chegou aquí o corpo do apóstolo Santiago, remontando o río Ulla. Un río polo que seguen chegando peregrinos ata Pontecesures. Ben, xa vimos a importancia que tivo os camiños de Santiago e as vías romanas, pero a pregunta é: os nosos ríos puideron ser unha canle de comunicación e de transporte? Houbo estudios que dixeron que sí, pero estudios que nunca chegaron a realizarse. Nos séculos XVII e XVIII, a rede de camiños era mala en Galicia, tanto a do interior do país como a que nos unía con Castela. Esta situación denunciárona os ilustrados, e un deles, o coengo Pedro Antonio Sánchez, propuxo para mellorar as comunicacións facer navegable o Miño. Ante esta situación, escribiulle ao rei Carlos III un informe propoñéndolle que a mellor solución para recuperar o comercio dos viños era facer navegable o Miño desde a súa desembocadura ata a cidade de Ourense, ou polo menos ata a de Ribadavia. Os viños do Ribeiro terían así unha saída fácil ao mar, e non só os viños, tamén se podería transportar madeira, lenzos, cereais e reactivar todo o comercio da Galicia interior. Para acometer o proxecto habería que construir canles nalgúns treitos do Miño e para iso contar con cartos do Estado e coa pólvora das fábricas reais. O proxecto de Pedro Antonio Sánchez quedou sobre o papel, e no lugar de esclusas para facelo navegable, o que se construíu sobre o Miño 200 anos máis tarde foron presas para producir enerxía eléctrica, como a esta de Castrelo. Frustrábase así un singular intento de comercialización do viño do Ribeiro, que por problemas de transporte e por motivacións políticas acabou sendo sustituído no mercado inglés polos viños do Porto. O que buscaba Pedro Antonio Sánchez era que os produtos do interior de Galicia chegasen coa máxima rapidez aos portos galegos e desde estes saísen para Europa e para América. O comercio entre os portos galegos e o novo continente tardou en permitirse, a pesar de que fose a este porto de Baiona onde primeiro chegou a noticia do descubrimento a bordo da carabela Pinta. O embarque rápido de mercadorías era o que seguían buscando na segunda metade do século XIX aqueles que loitaron por traer o tren a Galicia.
A gran parte da rede básica do AVE de Galicia segue en fase de proxecto. As obras van con atraso e a súa data de remate segue sendo obxecto de discusión política, mentres que noutras zonas de España xa gozan do tren de alta velocidade. E aquí é onde semella que a historia se repite, porque hai máis de 100 anos o ferrocarril tamén chegaba con atraso a Galicia. En 1848 inaugurouse a primeira liña de España, a Barcelona-Mataró. Pouco despois, aquí en Galicia, iniciáronse activas campañas promovidas por concellos, deputacións e bispados para fomentar a construcción dos camiños de ferro. Percibíase que era necesario contar co tren canto antes para modernizar o país. E mesmo chegaron a fundarse xornais co fin exclusivo de impulsar o tren, como o Faro de Vigo en 1853. O caso é que o Faro de Vigo, como outros xornais, ademais de promover o tren, foron voceiros dos grupos de poder da Coruña e de Vigo, que estaban en desacordo co trazado do ferrocarril. Estes desacordos non fixeron máis que frear a chegada do tren a Galicia. En todo caso, estas liortas non foron máis que unha xustificación dese retardo, pero cales foron as verdadeiras causas de fondo? A construcción do tren en España fíxose a través de concesións a empresas privadas favorecidas con subvencións públicas. As grandes compañías, a maioría estranxeiras, non vían moi rendible investir no tren en Galicia. Por qué? Pois porque daquela Galicia non se percibía como unha zona desenvolvida economicamente, xa que era un país eminentemente gandeiro e pesqueiro, e porque ademais aquí había moitas dificultades orográficas que encarecían o trazado do ferrocarril. O caso é que o primeiro tren non se puxo en marcha na nosa terra ata 1873 e saiu daqui, de Santiago, da antiga estación de Cornes, que hoxe se está restaurando. Aquel tren e esta estación teñen a súa propia historia. Xoán Arguindei Brusén é propietario da fábrica de curtidos de San Nicolás, un dos máis de 20 curtidoiros que se estenden nas beiras dos ríos Sar e Sarela en Santiago a mediados do século XIX. Hoxe atende a visita do británico John Stephenson Mull, principal accionista da compañía que está a construir a liña férrea que vai unir Santiago co Carril. Arguindei é tamén accionista da compañía, aínda que a pequena escala, e está preocupado porque as obras do tren avanzan lentamente e el necesita sacar pronto os seus produtos cara ao porto de Carril. Dalí, en barco, os seus curtidos irán ata Cádiz, o seu principal mercado. Mull asegúralle que estea tranquilo, porque acaba de lograr un empréstito dun banco inglés e agora as obras irán moito máis rápido. O británico lembralle tamén que por fin xa conta coa axuda presupostaria do Goberno de Madrid grazas á intermediación do ministro santiagués Eugenio Montero Ríos. Foron os pequenos industriais, os homes de comercio e de negocio de Santiago, como Juan Arguindei, os que impulsaron a primeira vía férrea de Galicia, para facer realidade o vello soño de converter Santiago en porto de mar. E fixérono desde aquí, desde a Sociedade Económica de Amigos do País. Pero o certo é que estes homes non tiñan os cartos para construir o tren, así que tiveron que acudir ao constructor británico Stephenson Mull. John Stephenson supervisa as medicións nos terreos que vai atravesar o último treito da liña ferroviaria Santiago ao Carril. Despois de 9 anos xa queda pouco para rematar os 42 kilómetros da obra. Os traballos demoráronse moito por falta de cartos, pois o trazado en sí non presenta grandes dificultades orográficas. Tan só houbo necesidade de construir 2 pequenos túneles e varias pontes. A pesar diso, máis de 1000 obreiros galegos participan cada día nas distintas tarefas de construcción. A inauguración foi todo un acontecemento, pero a verdadeira festa inaugural tivo lugar aquí en Santiago. Desde esta estación de Cornes partía aquel primeiro tren galego que tardou 2 horas en chegar desde aquí ata o Carril. A esta estación de Carril, hoxe convertida en museo, chegou aquel primeiro tren que circulou en Galicia. Daquela Carril era concello e un importante porto desde o que embarcaban as mercadorías que chegaban ata aquí en tren. Este debuxo da época ilustra o momento no que o 15 de setembro de 1873 saía de Santiago o primeiro tren con destino ao Carril. A plataforma da estación de Cornes era un auténtico fervedoiro de autoridades. Alí
estaba o constructor da liña, Stephenson Mull. Tamén Xoán Arguindei, xunto a outros homes de negocios e, por suposto, a Corporación Municipal Santiaguesa en pleno. Para todos, era un día de festa. De agora en diante, os santiagueses ían poder competir en condicións máis favorables coas cidades portuarias da Coruña e Vigo, daquela con maior vitalidade económica, pero aínda sen tren. O tren, o compostelán, iniciaba a súa marcha con moitas esperanzas postas nel, esperanzas que non se materializarían. Este é un dos panos que regalou o Concello de Santiago aquel 15 de setembro de 1873 na inauguración do ferrocarril compostelano. E gárdase aquí, no Museo John Trulloch en Iria Flavia. John Trulloch, que era avó materno de Camilo José Cela, converteuse en xerente do compostelán a partir de 1882, cando os prestamistas ingleses que financiaran a obra se fixeron co control pleno da compañía. En realidade, o compostelán nos seus primeiros anos tivo escaso tráfico e só se fixo rendible cando se ampliou a liña a Pontevedra en 1899. En todo caso, para Galicia, o verdadeiramente trascendente foi a apertura das liñas da Coruña-Madrid en 1883 e Vigo-Madrid en 1885, que chegaban con case 25 anos de atraso con respecto a outras zonas do Estado. Estas liñas fomentarían novos tráficos a grande escala, como o comercio de gando e peixe. Hoxe falamos das vías terrestres máis importantes que marcaron o noso devir económico e comercial. E vimos como algunhas desas vías buscaban a saída cara ao mar. Os portos foron os grandes motores do noso comercio. E o comercio a gran escala é a razón de ser dos portos exteriores, como a este que están construindo en Ferrol. Se no pasado todos os camiños levaban a Roma, hoxe todo ten que poder chegar a todas partes. E se pode ser, sen perderse.